Esta jornada, o derbi entre os equipos de Ourense e, por suposto, o último que se disputou este domingo en San Lázaro, no Vero Boquete, entre o Compostela e o Fabril. Vitoria para os santiagueses Gus, pero con certa polémica. E certa polémica, ademais, imos poñer nun apreto a Manu, porque hai unha xogada que marca ese partido. Imos ver cales foron as accións do encontro. Un partido no que visitaba Luisito, que foi a súa casa durante moitos anos. E este é a xogada. Pedro Martelo, diante de Pato. Está inteligente Pato, está o árbitro demasiado permisivo con esa acción. ¿Cómo vedes? Me parece penalti, ¿no? A mí también. A mí también me parece. Yo creo que sí, sobre todo porque o porteiro olvídase totalmente do balón, vai buscar o contacto co xogador, ainda que se xa leve, penso que é penalti, claro. Pois esa xogada foi no minuto 65, no 70, marcou Brais Abelenda, e xa contra o final fixo o 2-0 Josiño Filgueira. 2-0, victoria da Sociedade Deportiva Compostela, e, bueno, partido marcado por esa xogada que, no caso ademais de pitar penalti, pois igual tiña algunha consecuencia meirande.